Os números 1 e 2 do BNG ao Congreso no apresa Eugenio Quintas avanzaron o seu enfoque de campaña con Ourense no centro. Estamos vendo como intentan presentarnos un guión preestablecido, un guión a dous, onde parece que o único que se escolle nestas eleccións é que en é presidente do goberno, se Sánchez ou se Feijó, e nos queremos cambiar ese guión de dous bloques, do bloque de Sánchez e do bloque de eh, Feijó, por un guión diferente no que si se falen dos problemas de Galiza e de Ourense. Presas anunciou o reto de Ourensanizar a campaña electoral para poñer o foco nos problemas e necesidades concretas de Ourense. Puxeron como exemplo o traballo realizado por Néstor Rego nestes anos. E imos facer todo o que estea nas nosas mans día a día para poder demostrar co exemplo, ademais do traballo que fixo Néstor Rego No Congreso dase dos deputados estes anos durante, eh, sobre Lourense, pesa non ser eleito por esta circunscripción, imos traballar para demostrar que máis vale escoller un grupo galego de deputados e deputadas do bloque nacionalista galego que teñan as mans libres para defender os nosos intereses que seguir apostando polas forzas centralistas do bipartidismo clásico. Eu escoito moitas veces como a xente fala con envexa do que conseguen vascos ou cataláns e de como defenden os seus intereses. Por iso nos imos facer unha campaña ambiciosa eh, nestas eleccións para darlos galegos e galegas a oportunidade de ter iso mesmo, de ter un grupo galego forte no Congreso que poida defender este país. Por iso, imos facer unha campaña de ti a ti, unha campaña de encontros sectoriais, tamén de actos abertos polas tardes, nas que combateremos ese guión imposto de campaña dous e tamén o clima de Urense e intentaremos que a nosa mensaxe chegue o máis lonxe posible. Entenden que tanto as campañas electorais como os debates públicos son un dereito da cidadanía e que só hai un organizado pola televisión pública en horario de maña e sen representatividade territorial.